mía no pasa de ser un simple experimento artístico. Pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Moi boas a todos e a todas e benvidos o Estrelados na Estratosfera, o programa para todos os aboiados e aboiadas como nós. Volvemos a falar desde o espacio a través das ondas de Quack FM e do seu repetidor do Monte da Zapateira. O outro lado do cristal, como sempre, acompáñame o filólogo desta viaxe, o meu colega Víctor Fernández. Moi boas, Víctor. Hola a todos e a todas, hola Iván, que é o que falou hasta ahora, Iván Pensado, o biólogo deste viaxe sin rumbo, como sabedes, tamén é o técnico de sonido e de vídeo. Bueno, que non é pouco. Deixo aí un apunte para os Osquaks, a ver que tal. Pois vimos con un programa de chileo máximo, entre outras cousas porque onte salimos. Bueno, porque é necesario tamén de vez en cuando relajar o ambiente. A senda dos 30 anos de Quack, ui. Sí, estuvo ben, E tamén é necesario porque en breve se empeza a operación bañador farda paquetes. Ainda que todos pasemos un pouco de él, pois sabemos que está aí e entón, pues, bueno, vimos a darvos algúns tips. Efectivamente, ainda que o de pasar de todo fala por ti, porque eu estou mamadísimo, como sabes. Mamadísimo. En parte gracias aos nosos invitados que traemos hoxe ao estudio. Ás veces, a maioría das veces amigos, ás veces personas que me odian e buscan demostralo por todos os seus medios. Moi boas a Suso e a Alex. Boas tardes. Acercadevos ao micro que vos... Buenas. Aí Boas está. tardes, amigos. Ai, a min intentame infilarme, xa me amenazaron, teño que dicilo agora, si me pasa algo nos siguientes minutos, pues, ou nos siguientes días, será culpa destes dous que están aquí, porque me queren matar, basicamente. Pero bueno, fora de bromas, estas dúas personiñas aquí, bueno, personiñas, pues, son 3 veces a mí. Exactamente. Ven a falarnos de deporte. A día de hoxe traballan como entrenadores personales no seu propio gimnasio e nun de Pokémon, Iván, que che vai subir, polo que tamén nos falarán dos seus inicios no negocio. Pois imos dándolle, antes de que nos manden facer unhas dominadas, que con esta xente non hai bromas posibles. Ou uns burpees. Vexos nerviosos, Sí, joder. A mí xa me sudan as mãos. Vexos serios. Están sudando tamén, Puta gota de auga aquí xa verás. Vas ao gimnasio e non sudan, pero aquí... Bueno, antes de empezar, recordarvos a todos, somos Estrelados na Estratosfera, estamos na 103.4 de Quack FM. Despois de escoitar este programa, quedará colgado no noso YouTube, no noso Spotify, e podes encontrarnos nas redes sociales de Instagram e TikTok. En iVoox tamén estamos. No, iVoox se acabou iVoox, chavales. Vale. Bueno, como... Vexo te enterado, Vic. Xa un running gag, entendes? O tipo xa pasa de todo. Como vos contamos na intro, estamos con dúas personas que teñen o seu propio negocio, un gimnasio no polígono de Pocomaco, que se chama Xerión Training Club. Ti non podes facer publicidade, teñen que facer eles. No, estou dicindo que teñen. Ah, vale. Un dicindo dato que teño. totalmente objetivo. Eso existe. Eso existe. Están maps, joder. Non podemos dicir ide ali, pero podemos dicir onde está. Pero xa o entendestes, ¿no? Efectivamente. A primeira é gratis. A primeira invitamos nós. O ya empezamos. Bueno, como podes comprobar, si estás viendo por YouTube, son os chavales jóvenes. Entonces queríamos preguntar, queríamos que nos contaran como é eso de emprender e ter un gimnasio Pero tan jóvenes, ¿no? Non empezas a casa polo teito. No. Primeiro preguntámoslle como empezaron no deporte. Claro, por supuesto, pero
Estou dicindo por qué están aquí, ¿no? Ah, vale, Os, vale. os contidos generales do podcast. Claro, Non tens que justificar, traemos a quen queremos. por eso mismo. Pero esto cuando a xente me dice es que estas personas que estudiaron INEF non importa, no. Bueno, estas personas teñen un gimnasio, ¿no? Son jóvenes e lozanos montaron o seu propio gimnasio. Bueno, Pa xente que lle sirva. Jóvenes inconscientes como, eu sen como te podes historias, imaginar. eu sen historias que de lozanos. Hostia. Sudando alcohol. Bueno, No, pues jamás. empecemos polo principio, ¿no? Como Eu dixo só Víctor. teño que decir que irse ás 3 para casa non é salir, No, claro. É un dato que deixastes aí, pero bueno. Podemos falar deso máis tarde. Igual xa non somos tan jóvenes. Eu falaba de vos, non de nós. Pois, como dixo Víctor, como empezou todo isto? Como vos adentraste desde o mundo do deporte? Vistes da Como Zidane, como vos dixestes formastedes? Bueno, pois eu a verdad sí que empecé xogando fútbol como a maioría dos de calquera persona de hoxe en día. E despois, pois a verdade, eu decidí estudar isto cando acabei o bachiller, lesioneime, empecé a entrenar gracias a eso, gracias a unha lesión de menisco, que antes nunca tocara un ferro, a verdad. E a partir de aí, pois, dixen, olla, ao mellor isto é o que me gusta, é o que me quero dedicar a partir de agora, non? E despois, pois nada, o trayecto que xa sabemos todos, pasar pola facultade, Pero bo inicio ese, Unha lesión. bastante Sí, así. sí. Ronaldinho fixo tamén así algún tipo algunhas cousas. Ui. Bueno, e ti, Suso? Eu xoguei a hockey patins, voleibol, fútbol tamén. No gimnasio empecé porque eu tiña obesidade. A verdad que cando empecé non me gustaba nada. Collín o gusto. Véase ahora. E acabei Para muestra un botón, ¿no? E acabei estudiando Tafaz primeiro, que el tamén o Eu estudiou. tamén, sí, E despois INEF. O sea, realmente primeiro estudiaches o ciclo e despois fixaches INEF. exactamente. Efectivamente. De feito, na carreira foi onde nos conocimos. Correcto. Aí onde empezou o mal. Aí empezou a máis. Aí trucouse. Personas responsables, dormindo ás 10 da mañá, desde da noite. Sempre 8 horas, o respeto, horario 8 horas, respetábase, vamos, en todo o E piso de estudantes. aparte de conocervos, que tal foi a experiencia aí educativa? Sí, da universidade en sí. Como vedes eso? Vale vos a día de hoxe? Empezamos polos puntos positivos ou negativos? Sí, polo que ti queiras. Empeza por lo bueno. Sí, pero A ver, a experiencia de estudiar aquí na facultade de INEF, a verdade que ten moitos puntos positivos. Quero dicir, estás ubicado nunha facultad que se parece, eu creo que o máis parecido que temos a unha facultade do que vemos nas películas, non? Ao lado dunha puta playa, está ben ubicada. É verdade que non está nas mellores condicións posibles, quizá podía estar un poquinho máis renovada. Pero o ambiente sí que o hai. Ambiente de que? Ambiente de que? De todo tipo. De todo. ambiente de Todo o que buscas nunha época universitaria. Bien. Por exemplo, a espicha. Efectivamente, e as novatadas tamén, que eu non Sí, sei sí, sí. noutras facultades, pero na nosa creo que na utilizábanse nosa- bastante guai, Na nosa non se facían novatadas, macho. Sí, Eu a verdade non botadas a feina. Claro, que Como tú viño non... de Pontevedra. El viu no segundo ano, entonces... Ah, Pero salvaste. eras novato igual. No, no, Eu no é que conta. estaba en 3 cursos. Entonces, ou podía facer as novatadas ou incluso podía Levalas. no, que máis fixeran a min. Recibilas. No, os de primeiro viñanos buscar, levábamos a todos ali para o aparcamiento, para a playa, sí, chupabas unhas cuantas ali. Unhas cuantas que? Pero eso é importante, que tamén agora estáse perdendo do mundo universitario, porque a xente cada vez é máis introvertida, non sale tanto, bueno, as generacións de agora, sabes? Ao final o mundo universitario tamén o bonito é, pois, ter que vivir esa etapa, non só estudiar, sabes? Ter que, a veces, facer un traballo con xente que non queres, sacarte as castañas do lume, Choques facer a vida culturales cos social. Erasmus, por Está exemplo. claro, sí. Que eso tamén parece unha tontería, pero, joder, cando falas con alguén que é de outro país e de repente empezas así a ver que as cousas que se fan diferentes, e ostras, non é unha maneira de comprender o mundo. Sí. No, Así e vas acabas facendo amistades que non farías nunca, quero dicir. No, eso é verdad. Tanto de outros países que viñan aquí, como no meu caso eu estuve en Erasmus en Bratislava, e gardo amistades desde aquela época que agradezco a oportunidade tamén. En tema educativo, serviu a formación ou credes que se queda corta?
a ver, hai unhas bases que eu creo que a todos evidentemente nos sirven e aplicamos sin pensar xa automáticamente, como, pues, oye, asignaturas como anatomía, fisiología, biomecánica, que son as bases de todo o que facemos todos os días. Básicamente. Sí. Despois sí que hai unha parte que está moi orientada á docencia, porque a maior parte da xente que sale da nosa facultad quere se dedicar a eso, xa sea pola precariedade que hai no resto de salidas, ou bueno, ou porque a gran maioría. Entonces aí sí que destaca un pouco esa parte de orientada á docencia. Queren facer cursos despois, dices. Cuando ya empezamos. Quizá sí que é verdad que eu noto un pouco de diferencia entre Pontevedra e Coruña, que en Pontevedra sí que dase un pouco máis de entrenamiento, ou parece, polo que eu vivín no primeiro ano. Parece. Que non ten tanta parte de teoría, ¿no? De sí que enseñanza. ten, pero moita asignatura era práctica, e tamén pode ter que ver que hai profesores quizás máis xóvenes, bastante máis, de feito, e que está, creo que o CAR ali tamén, o sea, o Centro de Alto Rendemento de Galicia, está ali, e hai asignaturas que se cursan ali, ou se cursaban cando estaba eu, claro. Claro, o mellor cambiou, pero non creo, non? Sí, Non creo, porque as pistas de atletismo e a piscina é a que hai, non hai máis. Non, mas que si tes unhas instalacións X, pois aproveitelas, joder. Sí, claro. A ver, despois eu creo que pasa o que pasa en todas as carreiras, que ti cando sales con unha base para poder ser crítico, filtrar información e demás, pero sales en bracas que non sabes a que te vas a enfrentar en nada, sabes? Sí, Falta moita práctica, vamos. Non che preparan para o mundo real, vamos, Que básicamente. non ten nada que ver. E daste cuenta que... Como nas nosas, vamos. Sí, é que eso creo que pasa en todo. Na nosa daste cuenta que a veces, home, facer unha programación de 9 meses, si se vai competir en algo está guai, pero unha persona normal que ten o seu traballo e demais, pues, todos os días non está igual. Sí, Claro. evidente. Non te preparan para o que che vai vir despois. Eso está claro. Eso é a base de rodar e tal, pero bueno, eu creo que pasa un pouco en todas as en todas as carreiras. Pero sí que é sorprendente a desconexión un pouco do mundo universitario. É como unha especie de burbuja de nos facemos isto, enseñamos isto e vai ser así e xa está. Como que lle falta conexión un pouco co mundo Despois, real. por exemplo, te enseñan que eles están iniciando un negocio, pues non te enseñan como inicialo tamén, Claro. ou como levar as cuentas, ou como Aí hai un Como golpe fuerte. como tratar a xente. Como facer un puñetero currículum, porque eso é básico en calquer Sí, tipo de... efectivamente, pero é que eso mío xa tiña que ser antes da época Sí, universitaria, sabes? totalmente de acuerdo. Xa non facer un currículum, saber que son os conceptos da túa nómina cando teñas unha, por exemplo. Sí, totalmente de acuerdo. Se non entendes ningún que pon, Estamos falando do sistema educativo en general, por eso, Sí, sí. claro. Claro. Ao final Sí, Sí, pasan todos. é que pasa en todo. É como, despois de acabar a carreira, como seguiches o vosso camiño Claro, hasta ahora? Vamos, en que momento hasta que decidistedes que torturar a xente era a vosa maneira de ganar este vosa é o vida? camino que voy a seguir? Eu empecé a traballar na carreira xa. Bueno, Alex tamén. sí, eu daba extraescolares de outras cousas que non teñen nada que ver con isto, de clases de tenis a nenos, clases de, bueno, do que fora, para sacar algo, pues para ir traballando mentras estás estudiando, que queríamos todos, quero decir, ter os propios uns cartiños para gastar por aí. Para salir o jueves. Para tomar augas o jueves, sí. Iba a decir para invertir nas fotocopias. Ser autosuficiente, non? E pagarte tus cosas. Efectivamente, os caprichiños que non os pagan os papás. Mentir está ben, pero a ver. Tan descaradamente non facía falta. No, pero en que momento eso? Pois o que, bueno, el empezou a traballar xa nun centro de entrenamiento a Escamín, e eu empecé despois nese mesmo centro de entrenamento, e aí nos conocimos, e despois, pois, o que decíamos, rollo, si queres mellorar, ao final, tes que buscar unha saída. A nosa docencia non era o que buscábamos. Non precisamente. Exacto. E no estado no que están os convenios do noso sector e tal, se queres mellorar, non che queda outra que emprender pola tea conta, ou se te dedicas a extraescolares, estar correndo dun lado para outro no coche todos os días para dar 4 clases, e de sitios diferentes. Entonces, Claro. pues, é un pouco tamén a necesidade, aparte de que nos gusta, eu creo que o Sí. disfrutamos xa non só traballando, sino o que é ter un negocio e tal. Pero Sí. Ten as súas fases, pero sí, en general, Claro. creo que o disfrutamos bastante. Tamén temos a suerte de que parece que non, pero ter un a outro tamén axuda moito. Sí, Porque ter socios nos que te podes Claro, apoiar, non? ser un solo ahora mismo, bueno, eu vino polo meu pai tamén, que fui autónomo noutro tipo de empresa, é bastante distinto.
Claro. hai diferencia. Ao mellor tamén ven un pouco de aí, non? Quero dicir, todos temos... Sí. Os nosos pais todos tiñan os seus negocios propios, digamos, e ao mellor eso tamén nos... Pois, eu que sei, te incita máis a emprender e a intentar iniciar o teu camiño por aí. A mí meu pai primeiro chamoume imbécil, pero ahora apoia. Bueno, que pai non te chama imbécil, non de primeiras. Efectivamente. Como dixo o detective Pikachu, quien non tiene un trauma con su padre es que non tiene padre. E que tal o estás levando ahora? Ben, bueno, mencionar que temos outros dous socios, Sí. non somos Sí. nós solo nosos dous. Eso tamén axuda. E agora que xa o temos un pouco encamiñado, xa temos uns horarios de outra forma e tal, mellor. Evidentemente os inicios son moito máis complicados. Os inicios é meter hora, e horas, e horas, e horas, e cao chegas a casa, meter horas, Exactamente. pero creo que eso pásalle a Sí, calquera que abra un negocio, sí. pola súa conta, vamos. Porque che preocupa que vaya ben, porque si falla... non Sí, porque cobras. se non te preocupa de inicio, mal vas. Eso xa o tes claro. Nesas etapas é máis complicado que sobreviva o que tes fora do negocio Sí, que, claro. que o que tes no propio negocio. Pero bueno, sí. E cal foi, así, quizás a bofetada máis grande de realidade a hora de iniciar así un negocio? A ver, nós xa nos levamos unha antes de abrir, que foi que tiñamos unha empresa que nos iba Sí. a facer a reforma do local que tiñamos escollido e tal. Aí pois os costes dos que están ahora mismo a construción e eses temas xa nos, vamos, eso foi a primeira Pero bofetada xa. Nós demos un presupuesto, mandáronos un presupuesto por 2,5 máis ou menos. Creo que foi a primeira bofetada de decir, es que igual non abrimos, a ver que cojones facemos. O primeiro que fixemos foi comprar pintura e empezar a pintar como as pollas. Como vos autónomos... Perdemos tempo aí moitísimo, porque pois a persona que nos axudou ca obra cando descubrimos que tiña unha pistola para pintar. Pero non queda igual, non queda No, os vídeos que temos ahora da obra nese momento non quedaban igual. Quedan guapísimos, E, ¿no? e as risas que nos botamos que? Exactamente. Sí, no, despois ao final acabámoslo facendo casi entre nós e profesionales que nos iban botando Sí. unha man, pero cando non hai recursos hai que darlo todo, non hai outra. Que tamén considero que é unha etapa bonita de vivir, porque aprendes a facer un montón de cousas que probablemente non creías que ibas facer. Que dalles máis aprecio despois tamén. E texe máis cariño despois. O audio este que di, o que sabe de fontanería, de chapa pintura, de tal, ese é pobre. Ese é pobre. Tens que saber de todo. Pensei que iba a decir, nunca lle vai faltar traballo. No, ese é pobre. Ese é pobre a seguir ausente. Sí. No, pero é un mensaje moi bonito de, bueno, ti tira pa diante e intentar resolver as cousas e funcionarán. A ver, non todo vai ser malo, non? Hai outras moitas cousas malas, quero dicir, o agobio que tes despois de que tes unha responsabilidade tanto económica como tal, pero a ver, ten as súas cousas evidentemente bonitas, que eso está claro. No, pero a veces sempre está o tema de, joder, que a veces ti podes facer as cousas, podes intentarlo, decir, no, teño que pagar estes para que me fagan isto. Bueno, si ves que non che vai encaixar, Por ese camiño eu Claro. creo que vas a mal sitio. Eu creo que o importante é Pero vos non sodes entrenadores personales. avanzar. A xente paga vos a vos para que... Quero dicir... pero si empezas a pedir 1.000 euros ao mes non che vai ir nadie, No, Exactamente. Pero só por meterme un pouco con eles, só. Como é o tema de ter unha empresa, ser autónomo aquí en España ahora Que mismo? tal as cuotas Sí, en estes momentos? que tal ese tema? Bueno, Se acabou el programa, moi encantado. Directa al corazón. é máis agora en Pois trimestre. a xente vai ser... Diríades a xente que emprenda, que Hazlo. faga o mismo camiño? Cal contestamos primeiro. No, primeiro dis que tal as cuotas. E así, e que tal todo? E que tal o IRPF, o IVA? Eu creo que non quero dicir que se teña que axudar, pero sí que creo que é moi importante que a xente emprenda ou que teña ideas, e creo que non se axuda a esa xente a que esa idea poda avanzar como debería. Casi. Hasta te estás emocionando porque noto Oye. que a vos que se che cabra aí moi... É que a nós, según antes de abrir, chegounos unha orden de cierre preventivo a semana de abrir, unha cousa así, que era porque un papel estaba mal escaneado. E un cierre preventivo quere decir que te pode vir a policía local e cerrar o chiringuito. Tú lees a carta e o primeiro que lees é peche da instalación. Dices É tú, fuera. como? No, é que non nos chegou este papel tal, e dices, non podías empezar por aí de solicitar. Claro. Entonces, creo que
non é cuestión de que teñas que axudar, sino de deixar facer. Deixar que a empresa crezca un pouco. O que vamos é que hai unha presión constante que ao mellor non era necesaria e a veces incita máis a que se fagan as cousas mal que ben. Totalmente de acuerdo. Cando non podes facilidades... Estás poñendo a culpa a Pedro Sánchez. De forma encubierta. No. Sí, no, a todos. Sí, no, que sí, realmente... a todos. En realidad é o sistema. É o sistema. É que é o sistema. Claro. É que bueno, ahora é unha noticia que acaba de salir estes días. Quero dicir, había un proxecto da Unión Europea donde en todos os países que nos rodean hai unhas deduccións de IVA ás pequenas empresas e aos negocios que empezan. En España non se levou a cabo e vamos pagar unha multa por non haber feito eso, por non haber axudado ás pequenas empresas. Vamos pagar entre todos unha multa a maiores. Pero que o importante é que haxa Amancio Ortega, vale? Pero sabes o problema? Que o que falamos, o sistema a burocracia que hai, ¿no? Que é a base. Fai moitos anos que está así montada, é moi grande en este país, non sei por que é así. Claro, O sea, fíjase máis en plazos de cousas que en agilizar. Respecto ao que di el, para que haxa Amancio Ortegas, primeiro tens que vender unha bata. Claro. Sí. Ele empezou así, empezou moi pouco, e despois foi pouco a pouco, pero ahora é difícil. E ollo que os Amancio Ortegas tamén se cansan desa Sí, presión, claro. Moitos Amancio quedouse, pero moitos se van. Claro. E iso tamén non o valoramos hasta que se perde. Despois... Pero a presión de Amancio personalmente a mí preocupa un pouco, que me No, está preocupa claro. máis claro. Sí, as pequenas Está empresas. claro, as pymes, non? A Sí, presión sí, sí. das pymes, tipo as presionar a Amancio fai así. Pero a SICAP de por medio... Pero sí, a presión esa unha pequena empresa non a pode soportar tamén, non No. pode ser. Eu creo que tamén falta un pouco de concienciación do resto da población de saber o que todos pagamos, sabes? Porque tú empezando por calquer persona, no seu caso particular, a veces non sabes nin canto pagas de IRPF, non sabes cantos impuestos pagas, e cando chegas a un negocio tampouco o pensas. Tú ves o precio final e dices, xa está, este é o que costa, é moi caro, é moi barato, non sabes o que están pagando de impuestos xa esa propia empresa por darche ese servicio. Impuestos ou materiales Ou ou o que sea. materiales, Sí. ou gastos, ou costes, ou o que sea, evidentemente. É que, de Eso hai que feito, valoralo tamén. é que hai moita xente que a súa nómina solo ve a cantidad neta. Non mira o bruto. E eso xa cho quitaron, eso Eso xa xa non o tes. Tal cual. No, ahora estáse poñendo tamén nas nóminas o coste á empresa. Sí. Así, Sí. que, Eso, que é unha maneira tamén de reflejar Está que claro. non é solo os cartos que che está pagando a ti a empresa, sino Sí. Que a empresa costa X. Exacto. Ti. Evidentemente, e a empresa paga outros costes que son os seguros sociales e demás que tú eso xa non che corresponde a ti. Pero o IRPF é unha parte do teu sueldo que xa che quitaron a ti por adelantado e que xa non a ves, a menos que o solicites, que tamén o podes facer, claro, evidentemente, despois pagar en renta cando veña o que estime o que teñas que pagar. Eso é outra cousa. Cada un fai non pois como máis lle interesa ou tal. Pero moita xente xa nin siquiera se plantea. Non, a verdade que non. E a pregunta segunda aínda non a respondeste. Sí, eu por suposto que invito a que a xente o intente, evidentemente con cabeza e sabendo de antemán todo o que vai ter que afrontar despois, é dicir, non como cabezas locas, aquí non se trata, no, eu vou abrir isto, non, terás que pensar oye, isto de verdad pode ser pode ser rentable, teño os medios para leválo a cabo, porque non é solo querer aquí. Isto non é imaginar e aparecerá delante tuya. No, isto Facer un cálculo que che pode costar. Claro, é Facer un traballo previo. É un Sí. camiño, pero Sí, que non sí. podemos pretender todos é conseguir un traballo fijo simplemente, bueno, pues ahora mismo cantos amigos coñecemos que queren opositar e só queren ser funcionarios ou tal, eso non é para todo o mundo. Xa, pero é que a visión do funcionario é unha visión moi guai, porque ao final tes ese traballo fijo de por vida, tampouco hai veces que nin siquiera te tes que matar despois, digamos, nese traballo. Volvemos ao que decía Iván, da burocracia. Claro, sí. temos tanta xente aí sentada que non teme polo seu asiento, Non é solo eso, que a prisa, a mellor chegas ao teu traballo non tes tanta prisa como se tes alguén encima que che dice mira, hai que sacar estes papeles de aquí todos os días. é que non solo eso, sino que moitas veces esas persoas que están aí sentadas non conocen o que están legislando, sabes? De Por algún modo. suposto. Exacto. Sí. O sea, sacaron esa posición Claro. que aquí non están formadas para eso. Exacto. Sí. E xa en altos cargos, canta xente temos Bueno, que, eso xa- que non se dedicou que non se dedica O Pepiño Blanco tiño bachiller, Un increíble. Pepiño, bla.
Si queres podes, pero isto vai moi ben. Socios listos. Moi ben a nosa colisión, porque ten aquí unha pregunta que puxo Iván, que é como vos seguides formando a día de hoxe? Claro, ahora, unha vez que as dificultades que tuvestes serían esta aí, empeza o tema. Claro, tens que empezar a entrenar a xente, como vos mantedes o día, como é ese proceso aí. Seguides algún Instagram, era así, famoso? Xa non Instagram, pero sí que evidentemente ter uns referentes que se dediquen ao mundo da investigación ou tal, e que tú sigas e vexas os avances que se están facendo, as novas tendencias e tal, iso é clave para todo. É dicir, en calquer sector, fora de que fagas outras formacións ou non, evidentemente. Temos tamén suerte de que ao ser varios no centro casi controlamos un pouco de varios temas e entre nós tamén, bueno, Tamén aprendemos nos moito. axudamos, evidentemente. Eso. Como que sodes máis específicos igual unha rama un e outro, non? Quizás. Pois sí, nos Ou nos sodes gusta máis o máis entrenamento afíns. de fuerza Sí. ou a hipertrofia ou eses mundos, e despois temos outro compañeiro que se dedica máis, sempre se dedicou máis ao entrenamento de resistencia, e cando necesitamos, pois, que nos bote unha man ou tal, tamén está ben apoiarse en outros profesionales. Aí está. Que busca a xente cando vai buscando un entrenamiento personal ou un entrenamiento a secas? Que estás vendo? A ver, é moi diferente dun entrenamento personal a un entrenamento en grupo, Sí. pero eu creo que hoxe en día o que máis se busca, xa empeza a haber concienciación da importancia do traballo de forza. Os médicos xa empezan a mencionalo, xa non só vai a pilates, vai a nadar. Xa, non somos uns locos. Perdone, doctores, que non sei nadar. Non sei nadar. Claro. No, é que Entrenamento de fuerza. Xa. É que é eso, antes parecíamos tolos os que collíamos unha barra para entrenar e agora parece que xa non somos tan tolos e que mellora a salud da xente, de verdad. Claro. Entonces, hai hoxe en día unha evidencia tan grande do que pode facer o entrenamento de forza que é negar o inevitable. Unha Sí. cousa que che guste ou non, pódelo facer por gusto ou pódelo facer por necesidade. Pero sabemos que o tes que facer. Sí, Se queres ter unha vida longeva e que teñas unha certa autonomía sobre con todo, salud, é chegar a unhas edades máis amplias sin ser dependiente de alguén. Sí. De poder non ter un riesgo de caída, por exemplo, de ter forza de agarre suficiente pois para ir á compra, porque hai moita xente que non ten. E xa non só por ti, pola xente que tes ao teu cargo tamén, non? Porque queres poder axudar, pois eso, ao teu neto. Vemos moitas veces o vídeo viral do abuelo que fai exercicio para coller o seu neto no colo, pois é un pouco así. Sí. Ou imagínate que non tes netos, pero a tua parexa está nunha situación de dependencia e non eres capaz de levantala da silla. Pois... No, mas hai moitos estudios. Joder, hai xente incluso, por desgracia, que non fixo nada en toda a súa vida e con 60 anos están fatal, o sea, moi mal. Está claro, sí. E nunca é tarde para empezar. O importante é que se adapte ao teu nivel, ás túas necesidades e xa está. Ahora hai moitas revistas así de ámbito general que apoyan sobre todo eso na terceira edad, que se faja ejercicio de forza, que se fajan tal, a verdad que claro, Eso, o que diste, hai que ser... Costa romper ese estigma tamén de que levantar peso ou cansarse a xente maior todavía lle recorda cando traballaba pois, no campo, noutras cousas. Sí. Eso é así. É que eso é moi mítico, o típico de... Bueno, a xente maior, veche... Joder, vas aí a esa cousa levantar uns ferros, pero vai-te a echar patacas, non sei que, pero primeiro que se corre, sabes? Eu, a frase que máis escoitei cando empecé a entrenar era se che mandaran... Sí. Sí. No, pero a xente, porque agora estamos o que busca a xente, pero a xente sabe realmente o que busca, o que quere, o que necesita, sabe facelo, sobre todo, porque... No, sabe facelo, por suposto, senón non teríamos traballo. Si fora fácil, non teríamos traballo. Tal, pero sempre empezan tarde. É dicir, tú sempre empezas cando che doi algo. Non... Estásme mirando dunha maneira un pouco amenazante. Os dous, casualmente. Es que estaba mirando pelín, Sinto presión desde aquí, Hai veces que na casa sinto como que me observa o gato, sabes? Pero en estes momentos é peor. Unha sensación de que se me está clavando algo. Son dous leóns. Non só ti, aí o teu compañeiro Iván doía a espalda, claro, normal, pasaba todo o día no coche no traballo, sentado, empezan os dolores cervicales, de lumbares, sempre vamos un paso por detrás, non nos anticipamos a eso. Reaccionamos sempre. Efectivamente, Sí. reaccionamos sempre. Polo general, sempre primeiro se busca a solución que non require esforzarte.
a pastilliña, ir ao médico, ir ao fisioterapeuta, que fai o traballo por ti. Pero tamén teño que dicir da nosa defensa que un pouco a vida empujache a eso. Nadie che enseña a di, a túa solución vai estar nun gimnasio, sabes? Nadie che dixo eso Claro, nunca. Sí, eso é verdad. E tes que ser funcional Sí. todos os días, sí ou sí, e tes que seguir adiante. Por eso nos sorprende cando unha persona maior chega e dice non, eu veño a facer fuerza. E dices tú, hostia, entonces algo está Ha cambiando. servido para algo. Algo está cambiando. Bueno, pues polo menos é un paso positivo, sabes? Non- De feito, do mellor que ten o noso traballo creo que é cando unha persona que di que nunca fixo nada, que nunca lle gustou facer nada, chega e nos di que lle está gustando e que hai días que non lle dá chegado a hora de vir a Xerión a entrenar. Hai xente que é masoca tamén, Bueno, aí hai un componente psicológico moi importante Sí. tamén, tanto que sabemos o que segrega as hormonas que segregas, as sustancias que segregas ao facer exercicio físico, o ben que te sintes ao rematar, eso todo, pues tamén anima a volver, socializar, estar nun grupo de personas que son como a ti, que non son atletas de alto rendimiento nin buscan selo durante o entreno, porque eu creo que é no que nos centramos nós en xente totalmente normal que simplemente quere facer exercicio por salud, obligado ou non. É que todo o mundo poda entrenar dunha forma que ten sentido. Efectivamente, que non sea, intentamos que non quede nada ao azar, que todo o que se faga que teña un sentido, que haya unha programación general que digas tú, oye, isto facémolo por isto, e agora toca aquelo, que non sea, oxe, tiro o dado, salen estos 4 exercicios, metémolos aí revoltos, ChatGPT, non? ChatGPT, e xa temos o Xa de entrenamiento Copilot, que feito. Xa que tocache dese tema de entrenamento de forza, os prexuicios que ten a xente e tal, creo que podemos abrir o melón dos mitos, non? Do entrenamento de forza, do gimnasio, o que pensa moitísima xente, se podedes desmentilos un pouco, non? Empezamos pola calistenia. Que opinades da calistenia? A ver, eu creo que aquí hai que diferenciar varias cousas. Quero dicir, a calistenia é unha práctica como outra. Se a practicas porque che gusta, pois está de puta madre. Quero dicir, como calquera outra cousa, calquer deporte que practiques, non buscas salud, buscas divertirte, non? Pois está genial. Despois coxean outras cousas, evidentemente. Falta de material, o tren inferior. É difícil facer unha sobrecarga progresiva, Claro, porque ou exactamente. subes ti de peso ou lastras. Articulacións que sempre van sufrir máis, moitos ejercicios fanse en suspensión, Sí. entonces pues, as articulacións como os hombros, os codos, hai que todo o que fagas hai que facelo con control e a poder ser con un seguimiento. Oxe tes a suerte de que tanto sea na calistenia como en outro deporte sempre vai haber alguén que enseñe a. Entonces, oye, apóyate nun profesional, ¿no? A poder ser que ese profesional teña INEF, gracias. Buena esa, porque tamén podemos abrir despois o melón do tema CrossFit. Por exemplo, Por exemplo. é que son cosas que están moi de moda. Pero Sí. Ao final, Pero antes, vamos a ser algo do entrenamento de forza. O entrenamento de forza non sirve para perder grasa. Eso é o que pensa todo o mundo, non? Todo o mundo non. 80% das persoas. sí, o cardio que é. O primeiro, a ver, para perder grasa, tes que centrar xa principalmente noutra cousa. Tes pouca masa muscular, tes que mantela. Se solo faz cardio, a pouca masa muscular vai ir Adiós. vai ir a vez que esa materia grasa, non? Entonces xa vamos no camiño contrario. E despois que se tú tes a suerte de poder crear músculo, ese músculo vai aumentar o gasto calórico e gracias a eso xa baixarás de peso. É dicir, tamén se pode facer por aí. Sí, de feito. E non estamos falando en contra do cardio, No. ao contrario, as dúas cousas son necesarias. Sí, o sea, teñen que ir da man, pois igual que a alimentación, por exemplo. Todo ten que ir da man. Pero sí que é verdad que hasta fai non moito deixábase de lado totalmente o entrenamento de forza. Era sudar, Era e xa sudar. De feito, eu, de primeiras, cando a primeira vez que pisei un gimnasio, o primeiro que fixen foi subirme unha máquina de cardio. E despois, por suerte, dixen, non me gusta demasiado, vou coller unhas mancuernas ou unha barra. E aí abrimos outra cousa. Empezo a facer cardio porque quero adelgazar, empezo a correr, empezo a nadar. Sabes correr, sabes nadar, Claro. sabes que o podes facer. Necesitas facer outro tipo de traballo compensatorio para eso. Claro. Tes Nadie o, che o dice. corpo preparado para elo. Canta xente reventou as rodillas por eso. Por correr. Efectivamente, é porque a sobrecarga que hai que facer paulatinamente non se fai correctamente porque non tes os conocimientos necesarios. Volvemos ao mismo, apóyate en un profesional que te guíe e que te axude a conseguir objetivos, sea cal sea. De feito, isto, o exemplo claro foi no COVID,
cando foi o COVID, a única forma que había de salir da casa era que saliras a correr, e moita xente que na súa vida pensou en correr nin cun tigre detrás, saliu a correr. Claro. E no centro no que estábamos entrenando, Estamos en Galicia, podía ser un can, sabes? Sí, un jabalí. un xabalí. entende rápido, un jabalí non corre. E moita xente no centro que estábamos traballando apuntouse pós-Covid con lesións nas rodillas, na cadera, Claro. no tobillo, eran dadas de que salían a correr, bueno, xa sin zapatillas correctas, pero salían a correr En chanclas. Como xabaritos. en vaqueiros. Efectivamente. Non, hai certas actividades que todos pensamos que podemos realizar así sin máis e non é así. Entonces todo Non sabemos nin correr, man. No, Literal, feito, no. Os post eses que poñen, bla, o médico diche que comes máis, sabes? Este diche que tal, chegas a licorer e excelente elección. Solo me é no queda... único sitio que che dan razón, tío. Eso explica moitísimas cousas. Non descubras. Outra cousa que se di moito bueno, iba a dar un pouco do outro, que só sirve para poñerche inflado, non? O entrenamento de forza. Ojalá fora tan fácil. É que é que sobre todo isto dixese moito fai anos, que era moi peligroso pos nenos e pos adolescentes, que era, non nin se te ocorre levantar pesas que quedas enano, dixía a xente. Que quedas enano. Sí, eu escutei iso fai moito. O de que quedas cego refieres a outra cousa. Pero ti que entrenas exactamente? A ver, eu estaba Volvemos- o de nano, como que nano? Me É cago yo. a base de todo entrenamento é que se adapte ás túas necesidades, é que todo sea progresivo. Entonces, pois un neno ou unha persona maior ten que facelo adaptado ás súas necesidades, á etapa na que se encontra, e, por supuesto, pouco a pouco. Por eso, un profesional que te guíe e che diga, oye, todavía non é o momento de ir subindo. Porque aparecen moi... falabades do CrossFit, por exemplo, non? A presa de conseguir a facer un movimento máis complejo, de facelo a maior intensidade, máis rápido, progresar demasiado rápido, é o que te leva a lesionarte moitas veces. Xa non é que a práctica en sí sea lesiva, sino é a prisa. É realizalo a alta intensidade sempre correndo, sempre ás prisas, baixo o cronómetro. Todavía non... Tú cando empezas a tocar unha canción ca flauta no colegio, empezas rápido ou empezas despacio? Claro. Para saber tocar, primeiro terás que empezar despacio, despois xa correrás Primeiro facer ben a ejecución e despois xa Sí. apuras, xa... non? Exactamente. Pero bueno, a prisa vai en todo na nosa sociedade Sí, nestes momentos, non? Parece como que ten que ser xa, tens que ter un Sí, momento, pero a ser perfecto. Neste caso ti podes elegir a prisa. Entonces podes baixar unha marcha, si ves que te estás facendo dano, ou si un profesional te está dicindo estás facendo o mal, tens que ir á base, dar un pasiño para atrás. Xa tens que ir a un profesional, a xente Claro, claro, pero ven está- os xocas e pensan que saben de todo. Pasa o que pasa. E din, eu podo con todo isto, Sí. e A se ver, queres podes, e ao final... O sabetorismo este Eso é un problema moi, sí, moi grave na nosa sociedade, efectivamente. É que eu non sei para que necesito ir á xunta vos para que me dixades nada. Eu só sei. sí. Este Si Copilot señor- xa te dice que tens que facer no gimnasio, non necesitas un profesional que te mire. Outra esta puxemo Alex. Moito peso para gañar volumen e poucas repeticións para definir. Este era un mito mitiquísimo de antes, eu creo que ahora xa empeza a haber un pouquiño de conciencia, pero non, faz poucas repes para gañar músculo con moito peso, moitas repes para queimar e Moi baixar pouco grasa. Sí, eu ese sí que o escuite. Sí, sí. Sí, pois. E cantos reventaron aí o brazo ou algo? Claro. Aí unimos outra cousa, tío. O que vai facer tamén que ganes masa muscular ou non está unido moito á nutrición. Si tú tes un superávit calórico, pois despois de sobrevivir, o teu corpo dirá, ahora podo dedicarme a gañar masa muscular. Entón teño que ter aí unhas calorías de máis para poder ganar masa muscular. Que queres adelgazar ou baixar de peso? Pois é o contrario. Tens que deixar un déficit e dicir un pouquiño menos, sempre. E xa si lle sumas o descanso, xa fala inteira. Sí, porque é o que o das, por exemplo, pues aí xuntámolo con outro mito, no, co das mulleres. Dices tú, no, é que se entreno forza vi que Iván estaba evitando o charco e iba a meter eu de cheo, sabes? Aí vai de cabeza. Quería que o sacara... Xa querías a chicharrada aí el, non? O que vamos é que o entorno non é tan favorable como para que todos nos poñamos mamadísimos en 2 días. Ojalá fora o problema, non collemos aquí nós en esta sala, sabes? Claro. Claro. Si fora fácil. No, efectivamente. É que todo leva un camiño moi largo.
O principal nunca hai que pensar é na salud, Sí. en estar ben, encontrarse ben, prepararte para as túas actividades diarias. Pero a frase aquí é: as mulleres póñense demasiado fortes ou masculinas aquí. Eso é, Esa é unha frase que se aí escuita tamén xa bastante. estamos... Xa é un sesgo. Xa tocamos outros temas. Sí, sí, Quizás- sí. pero Porque Vamos a un ver. pouco a perspectiva do que é o físico, non? Do que Claro. do que é o atractivo e o que non, porque fai anos... Home, claro, porque ves a unha muller levantar peso e dices, eso non é atractivo, joder, eso é de machos, nada máis. Claro. Pois non. E esa verdade. Pois non, señores. Pois non. E aparte hai outra cousa, moita xente que vemos en redes sociales ou non, incluindo xente do género femenino, tú velas moi masculinas e ves corpos que che gustan, e elas non enseñan realmente tampouco o que fan. Hai moitos corpos que non sabemos, pero que se construen traballando pesado, Efectivamente. baixo supervisión, progresivamente. E eso a veces costa enseñalo porque eso a mí non dá seguidores. Claro, é mellor pensar que Dios me hizo así e estoy tal que están currando aquí todos os putos días. Exactamente. Nese sentido, as redes Que, sociales son que en como... realidad tería máis mérito eso. É decir, sí, Igual que vemos conseguir. cousas que son Sí. inalcanzables. Pero que as redes teñen as dúas vertientes, non hai xente que si co enseña porque sabe que é o camiño de encontrar os seus seguidores ou tal, pero hai xente que é como que prefieren ter unha aura divina e Sí, que De- isto conseguino gracias a Dios. Volvemos ao de antes. De Chosen É One. máis fácil Más o porque camiño rápido Mas porque que si o tamén, camiño que quero dicir, costa. si cho dou Dios, tamén é como o elegido, non? inalcanzable, Se inalcanzable eres totalmente... Sí, máis hermético e creas esa aura. A ver, eso é dices ti, marketing, ¿no? eh, Sí, sí, tamén. é marketing Sí, sí, sí. puro e duro. E despois que ao mellor non che encaixa no teu perfil de seguidor e dices, pois isto non o enseño. Alex, falaches antes de ter INEF a poder ser, non? Entonces vamos tocar este tema co tema CrossFit. E Suso tamén, por suposto. Tema CrossFit, puxose tan de moda fai moitísima xente. Pero hai un pouco de controversia aí. Como de posible, porque CrossFit é como un curso, non? Creo que para ser monitor de CrossFit é que ter un curso, simplemente. CrossFit é unha marca. Sí, Igual- é como se Un fala marketing, Zumba. digamos. Igual que Zumba, igual que Body Pump, entón xa non falemos de CrossFit, falemos dunha marca, Sí, bueno. dunha marca calquera, Sí. non de unhas actividades que teñan me unha marca refiro, registrada. claro, eu me refiro a ese tipo de actividades, digamos. Claro. Canto de bo ou malo pode ter Ahora ese tipo de cousas. fai pouco saliu unha noticia de que se iba a reformar o noso convenio e que todas as actividades deportivas tiñan que ter detrás sea un técnico ou un graduado, non? Claro. Eso é o que debemos buscar. É dicir, que a persona, aparte de ter un curso específico dunha actividade deportiva, sea CrossFit, pois que fixo o curso da marca registrada, ou Zumba, ou Pilates, ou que sea, que antes de eso, que teña unha formación adecuada para saber unhas bases que senón é como se empezas a casa polo tellado, sabes? Non Claro, podes... O peligroso desto, digamos, é que podía estar dando personas que en realidad non teñen ni idea de... Non, saben de que vai a súa disciplina, pero non saben as bases de un proceso de enseñanza. Claro, que era o que de- dixíades vos, que o estudiar anatomía e demais, saber como se moven os músculos, que consecuencias poden ter certos movimentos. Efectivamente, eso é. Despois, saber que hai movimentos que o mellor hai un corpo que non está preparado para facer Eso é porque outra cousa. non o fixo nunca ou son moi complejos e Ou ten necesitas unha unha lesión. base primeiro e se non fas a base vas te lesionar e Hai ao final non vas facer e nada. hai movimentos moi complejos, tanto en halterofilia como ejercicios gimnásticos, que non todas as persoas o van a alcanzar nunca. Sin axuda, pois é complicado unha arrancada, que é un movimento onde sacas a barra desde o suelo hasta por encima dos ombros nun movimento único, necesitas unha mobilidade moi boa tanto a nivel de cadera como de ombros, e tú se eres unha persona que acabas de empezar, non o vas conseguir á primeira. Tes moito traballo que facer, a menos que te queras lesionar. Se te queras lesionar, invítote a que o fagas de primeiras. Que é unha baixa rápida. E listos. Pero eso pasa en todo, quero dicir, tamén pasa ao correr, o que falábamos Sí. antes. Sí, sí. Pero digamos, vos vedes no CrossFit algún tipo de ejercicios ou cousas así que non son recomendables. O sea, dicen, bueno, pues o CrossFit ten este ejercicio así e ya está, haced esto, Eu sabes? creo que eso en todas as disciplinas hai ejercicios que podes dicirte, collo Non con me laiquea, pinzas. claro. Poño un exemplo, en culturismo antes facíase moito o press tras nuca. E agora, por suerte, Sabemos que eso non sabemos se que non se debe facer. Pois en CrossFit pasa o mismo
E en outras disciplinas igual. Que é iso do prestra? Que Coller unha barra por aquí atrás. Por detrás da cabeza e Subila. E ahora sabemos Pero que esa eso- posición de... os ombros aí pasan no ben, non? Claro, de abducción máis rotación externa de ombro, que é máis fácil, é que leva unha lesión, e que non produce ningún beneficio a maiores que facelo Así, nun plano máis cerrado, non? E iso pasa con moitas cousas. Que intentamos nós, por exemplo, pois no noso gimnasio, pois que sean exercicios un poquinho máis simples, e que quen queira complicalo despois xa o complicará. Pero de base hai que empezar a casa polos cimientos. Primeiro facer as cousiñas ben e despois xa progresarás. negociaremos. Eso é. Enseñarlle a xente como ten que ir progresando sin prisa, disfrutando tamén do proceso. Non é só pensar, vou ser aquí o mellor dos 12 que temos na clase. Non. Unha cousa boa, bueno, como cliente, ¿no? É que se nota un pouco que, sabes, cando che pasa algo e tal, adáptase totalmente ao que necesitas, sabes? Eso é moi bo. Eu creo que é algo que é totalmente innegociable. Ti tes que ser capaz de unha persona que te chega con un problema, ser capaz de adaptarlle o que lle toca para que poida entrenar. Creo que é unha base que temos nós no noso gimnasio, que é das máis importantes, que é que todo mundo ten que poder entrenar. Non é cuestión de, é que teño unha hernia, non entrenas, Claro. tens que entrenar igual. Ou hoxe toca isto e hai que facer isto e tal. Eso rompe Sí, moitos ese é un esquemas. pouco sobre o todo, problema, ¿no? Claro, xente que empeza, que sale da carreira e dice, eu fixo unha programación para esta persona, ten que facer isto. Chega ao terceiro día e dice, mira, é que non dormín, é que teño un fillo e non dormín nada. Eu sinto, pero é que isto hoxe non pinta nada no entrenamiento, sabes? Claro. E iso é o que che fai ser un bo profesional, eu creo. Saber adaptalo ao momento de cada persona e a veces ten que ser no momento. Non se trata de improvisar. Trátase de adaptar o que tiñamos que facer Claro. ao momento desa persona. Sí, Es, claro. o bo que tedes unha serie de conocimientos que vos permite esa capacidade de acción, ¿no? Ese, Efectivamente, eso é. Algúnha cousiña máis, as excusas, non, da xente? Como por ejemplo, Víctor. Sigo dicindo que si pestañeo moi rápido é que teño problemas. Vale. Cal é a túa excusa? Vivo lexos. Pero Vives temos lexos. entrenamiento online. Vale, aquí, pero vamos Espera, vamos a ver. Vamos con mitos. Vamos con mitos. E agora xa Sudando, frío. No, así rompedesmos todo, porque Cuerda huida, selecciono. Víctor seleccionou cuerda. No. Salido da cova. aquí antes falaste desde a alimentación, por exemplo. Unha excusa que poña a xente, falando de excusas, é que a alimentación ten que ser moi estricta para facer deporte, Claro. para que teña beneficios. Isto é como que dice non lle botas azúcar ao café, botas a sacarina, pero despois comes o postre, Claro. ¿no? Claro, se comes o postre, Ou mas tomas colle- o azucarillo, Claro. O pan de ovo, aquí te así o azúcar, sabes, despois arriba raspa. fagamos O a larpeira, va. Ou vai a Madonna e pide a Coca-Cola 00. Sí. Habrá que facer cambios pequenos na tua vida, non? Para conseguir hábitos e conseguir adherencia, tens que ir pouco a pouco. Si de hoxe para mañá dices, no, vou entrenar de 5 días á semana e vou facer dieta 6 días á semana. Non vai salir, non o vas conseguir. Claro. E por que de conseguir 1 de 2 es o 0 de 2 ou 2 de 2? Non, non pode ser. Evidentemente, a nutrición ten unha importancia enorme. E hoxe en día non é difícil comer ben, porque hai 1000 opcións. Sí. Antes sí que era complicado, mellor. Quero dicir, pues, a mellor non había os recursos que hai agora. É que eu vin un vídeo aí en Instagram. Culturalmente nos restaurantes tampouco había cousas. Sabes, con suplementos aí subindo. E alguén baixando, comendo un cacho de pizza como Como un templo. E diría que estaba de 4 días a pizza. Non vos creades todos que vedes en redes sociales, amigos. outro Pero podía ser real perfectamente eso. outra excusa Que te vou contar a ti? Non teño tempo para facer exercicio. Sí, unha excusa moi mita. Abre o móvil, mira canto usas o móvil o día, canto tes. Desconto unha hora. Se chega é que tes tempo. Pero é que mirar o móvil é moi fácil. Efectivamente. Efectivamente. É máis cómodo que moverte máis a cómodo. facer tal. E non dices, non, é que teño pues, unha hora, media hora, 15 minutos. Calquera cousa vai ser mellor que nada. Nada. Pois falando de nada, non sei facer nada tamén. Outra Claro, excusa. eso é moi mítico. Pero tes profesionales que che van a axudar a conseguilo, non? Xa estamos aí metendo o negocio por E o bo Non dixo profesionales en Xerión. que podría habelo Que dito podría haber perfectamente dito. porque os hai, Pero eso
a mí, bueno, estou intentando que unha persona vaya a Xerión, creo que estou cerca. Unha persona que ten 50... Isto é unha seta. Isto non, é unha persona que ten 58 anos. Non sabía que Víctor era tan maior. Ten 58 anos e necesito de verdad que me vai estar escoitando neste programa. Pero necesito de verdad, porque nunca fixo nada na súa vida. E agora muscularmente está notando. Pero entonces eu que día que claro, non vou ir a ese gimnasio que me van a reventar, joder. Claro, teñen vos medo. Porque claro, o que primeiro se imagina a xente que che va a meter aí como un cazurro sabes? Nos creo que do primeiro que decimos a todo o mundo que entra por Xerión é que non miren o que ten ao lado. Porque vamos falar, por exemplo, das clases grupais. Ti nunha clase grupal podes encontrarte a unha persona que leva entrenando 10 anos, que ten unha base moi fuerte de entrenamiento e que pode levantar, vamos poñer un exemplo así vistoso, 200 kilos nun peso muerto. Sí. Pero que ao lado desa persona podes ter a unha persona de 60 anos que nunca colleu unha barra e que está aprendendo a facer un movimento de cadera solo cunha pica na mesma clase. Eso creo que non te podes deixar de... É que se faz eso vas a estar toda a vida sin facer nada. Se te estás comparando con que xa leva moito tempo, estás acabado. En entrenamento como outra cousa. Quero dicir, Claro, vos claro. aquí cando empezastes co podcast sabíades como se enchufaba a mesa esta? Non tiñades nin idea? Nada, claro, sí. Ainda non sabemos. Pois eso... Fala por ti, vamonazo. Algo sabemos, algo. Vale. Era para facer a broma. Xa sei. Eu xa sei. Bueno, outra excusa moi mítica, Alex, é que é moi caro, non? Non teño recursos. É moi caro, moi pero caro. témolo pa cubatas. Pa cubatas ao fin de semana, pa o paquete de tabaco, pa gastar en roupa... O tabaco sí que é caro. Aí está. Isto só hai unha palabra, prioridades. Se tú pos outras cousas antes que eso, evidentemente non vas ter cartos para facelo. E se non, pois sempre habrá alternativas máis baratas. Oye, pois terás que buscar un servicio que se adapte ás túas necesidades económicas. Sí, pero ao final invertir en salud nunca é tirar os cartos. Claro. Beneficio a larga tamén, porque moita xente ve o momento solo. Claro. Pero claro, se o momento despois o trasladas a dentro de 3 anos o mellor, dis, tiña que empezar algo antes igual, Sí. Eso é o proverbio chino este que dixera o de put the break, Mr. Cupcake, que era de o mellor momento para plantar un árbol era hai 20 anos, o segundo mellor é agora. Ahora. efectivamente. Bueno, quedanos creo 5 minutinhos. 5 minutiños abaixando. Vamos ca reta final do programa. Quedan aquí. É que o de cal é a vosa alimentación xa non vimos. Sí. Cachos de pizza, non? Pero aquí Iván pode falar da alimentación dos dous. Eu creo que o da alimentación é o que falamos antes, igual. Apóllate en un profesional que te enseña a comer, que te guíe, e xa está. Tamén, igual tamén, bueno, non nos conocemos, non? Entonces, pero se ti de lunes a viernes fas as cousas moi ben, porque o sábado pois bebas unha caña e tomes unha pizza, non che vai pasar nada. Pero ti está falando de unha caña. Bueno, ou varias, vale, pero sabes, O importante é un equilibrio, unha rutina, un equilibrio que é que se adapte a ti. Porque isto é como o mítico de deixar de fumar. Pasas de fumar unha cajetilla a non fumar nada. Claro, igual duras unha semana, pero cando colles a cajetilla despois desa semana non vai unha, van 5. Claro. Entonces, ir o que se adapte. A mellor dieta, o mellor plan nutricional é o que se fai. Igual que o entrenamento, o mellor é o que se fai. O que se deixa de facer non sirve para nada. Exactamente. pois si queredes ahora mismo dicir algo que vos sala, Claro. algo que pensedes, algo que queirades soltar, Claro, tedes agora como 3 minutiños, vendedevos ou que queirades. facede exactamente o que queirades. Donde estaba o gimnasio? Que dixestes? No polígono de Pocomaco, en A Coruña. Efectivamente. A primeira clase de proba é gratis. Es gratis. É sin compromiso, por supuesto. Despois subiremos ao Instagram de Estrelados a primeira clase de Víctor, No. a ver que tal. Mira, é que ao final, rollo, vayas a Xerión ou vayas a outro sitio, vai a un sitio onde miren por ti, que intenten que te sintas como na casa, que estés cómodo, que non importe canto levantas ou cantos anos teñas, senón que fagas exercicio, que te vayas para casa mellor do que chegaches, Exactamente. tanto de psicológicamente como, bueno, físicamente a mí era máis complicado, ¿no? Pero espero que vayas cansado mínimo, Víctor. Son moi corpo escombro, Entonces eu creo que aí está a clave. Sí. A clave é que o fagas. Sea con nós, sea no outro lado, faino.
fai exercicio. Acércate ao exercicio. Exacto. É que te traten como unha persona que o que eres. Sí. Non como número. Claro. Efectivamente. Por fin mo di algo. Así que No, pero sempre hai moitos sitios pois que hai preferencia pola xente, oye, que levanta máis ou que Sí. se ve máis bonito subir a Instagram ou tal, pois no, lo siento. Pa aquí hai igual unha señora de 60 anos que un chaval de 18 que está como Efectivamente, animal. todos Realmente- valemos o mismo. realmente vai ser a gran maioría incluso, esas clases de personas. É que a eso nos dedicamos. Sí. Que nos dedicamos á población general, a que non busca expectativas de ser aquí o mellor da clase. Que queren entrenar porque se queren sentir mellor no seu día a día e poder facer as cousas que teñen que facer todos os días sin que teñan medo de quedarse pois pillados da lumbar, por exemplo. É que un motivo estético é igual de Válido, dis. de válido, Sí, o respetable, é sí. un respetable que por salud, quero decir, queres ser por verte mellor, pois tamén a todos nos gusta vernos mellor. Ahora vamos mentir, no, eu só lo fago por ser o amigo espello da amigo. No, A ver, psicológicamente tamén é importante. tamén é importante Sí, claro. e iso vai te axudar. E vas te sentir mellor psicológicamente se te ves mellor tamén, é que todo é unha bola que se vai facendo cada vez. Moitas veces tamén axuda a nivel salud directamente. Querer un objetivo estético en algúns puntos, algúns casos. Non é... E na adherencia ter un objetivo, sea cal Sí. sea. Si tú persigues algo, pois é máis fácil que ir ao baiche boa e dicir, no, o que salga. Vou por ir por cando vou tomar o café cos amigos ou cos amigas dicir que vou a entrenar. Bueno, vale. Oye, Está ben, pero un objetivo máis específico está a veces axuda a motivar Más fuerte, ¿no? Bueno, pues con ese mensaje nos quedamos. Aí queda. Recordade, somos Estrelados na Estratosfera, estamos na 103.4 de Quack FM. Este programa vai quedar colgado no seu radioco en Spotify e en YouTube. Podedes encontrarnos nas redes sociales, Instagram e TikTok. Olvidouse de Estuvemos decir con- iVoox. No, estuvemos con Alex e con Suso de Xerión Training Club. Bueno, con meu colega Víctor, que estuvemos sempre. Muchas gracias por escuidarnos. Camisetón do Depor hoxe, Que non me ides ver. a verdad. Sí, Que non ides ver. Un saludo a todos. Muchísimas gracias. Chao. Chao, chao.